Disculpen las clases. Un bello bronquítico, como decía Mujica, el Pepe. Señorías, nos hemos apoyado la iniciativa do Benegá. Estamos completamente de acuerdo con los términos en los que está planteada. No nos pedirá nada más que haya que pedirle contas al gobierno galego de no terse preocupado hasta el punto de que el gobierno central diga que no le consta ninguna reclamación o propuesta del gobierno galego para que el vencello territorial no lo realiza banco, ¿no? Nos sorprende porque para cada vez que me escoitas intervencións do Grupo Popular, en casi todos os casos, hai excepcións, evidentemente, dos propios membros do goberno, aún dá a impresión de que o goberno da Moncloa diz que non é do Partido Popular. Son alienígenas, extraterrestres ou, en todo caso, socialistas. Porque Esquerra Unida que usaba non goberno nunca, ni goberno da Moncloa. Forma parte desa técnica esmerada que, en logo, é admirable, teríamos que aprender moitos que teñen vostedes de practicar a oposición do goberno, señor, convertir a oposición no goberno para practicar a oposición contra a oposición. Pero eu quería simplemente aportar unha brevísima reflexión. Primeira é que o vencello territorial que se enfada nos queremos entender que se trata de vencello activo co tecido económico galego, instrumento do fluxo crediticio para a economía real galega, por tanto, instrumento de formación de capital interno e incardinación na Galiza das tomas de decisión, por tanto, os centros de decisión teñen que estar na Galiza. Eso é o que nos pensamos. Pero o todo arranca de que non se tomaron as medidas oportunas ni se utilizou o marco legal existente dende antes do 96 e máis ainda despois do 96 para que o poder político evitase que as caixas se lanzasen a operacións de especulación nos mercados do dinheiro, produtos financieros tóxicos ou fraudulentos, como certo tipo de hipotecas, por suposto, a estafa das preferentes subordinadas, etc. Por tanto, na burbuña financeira e na burbuña tamén inmobiliaria, no canto de, en vez de especulación, pois de facer financiamento do investimento na formación de capital. E a mí pareceme, na capital da economía, a mí pareceme que é importante, pero que a Xunta non cree nada disto. Porque a intervención do Consello de Economía esta mañá cifraba en que o crecimento virá mediante o perfeccionamento da competitividade. Se dixese iso nun curso de Facultade Económica, o primeiro curso de macroeconomía suspendería para setiembre e o mellor non o deixaban presentarse máis por incapacidade absoluta para aprender algo, non? E non é soberbia, é simplemente de que a clave de que haxa un crecemento económico está no modelo de acumulación que se xe endóxeno con centro de gravedade na propia economía real do país en troques da extraversión da economía e do crecemento cara fora que está estudiado dende hai 60 anos polo menos por ilustrísimos economistas que son mestres de moitos de nós e de moita outra xente de agora mesmo, non? Por tanto, competitividade non, porque o sistema de competitividade é unha xa conleva a ver quen compite máis, quen compite máis, quen compite máis. Por tanto, é unha tendencia a que ao final se tente reducir os custos a cero, e o que se reducen os custos a cero son os custos laborais, naturalmente. Ni seguridade social, ni salario máis competitivos, se marcha con a outra galaxia a pagar salarios de miseria ou a traballar polo pan, a comida, agua, pan e agua de cada día. Por tanto, non hai un modelo de acumulación en Galicia porque destruíron sistemáticamente o único sistema financiero propio capaz de fomentar ese modelo de acumulación. E non se rían ustedes, concho, vayan a rir onde queira, que ríase de mí siquiera para non o pedir. Ou están rindos ustedes xente mochaña que sabe de economía. E non son bailados, analfabetos, e sobre todo necios, que son os necios que non son ignorantes, pero que pontifican de que non saben. Un pouco de respeto, non a mí, unha persona, con Aníbal Pinto, con Osvaldo Zunker, con Sergio Hurtado, ou con o Kruma, que esta mañana tamén querían dar a volta. Estou falando de cosas serias, e procuro ser
inyectar, insuflar o flujo circulatorio de ese poder de acumulación que ustedes acaban de cumplir a cargarse lo único que queda. Y de ahí vienen todas las cosas. Que por arriba, ¿qué es lo que pasa? Naturalmente, no reclaman nada del gobierno del Estado, porque ustedes son simplemente sicarios del gobierno del Estado, que está a su vez en función de los grandes poderes financieros que nos quieren hacer desaparecer como países como economía, para que vengan los grandes monstruos saqueadores del planeta a convertir Galicia en catástrofe. Y eso ocurrirá dentro de los próximos años.